As instalacións deportivas adoitan ser un branco doado para os amigos do alleo. Aproveitando o horario nocturno accederon ao interior da piscina municipal de Noia e o campo de fútbol de San Lázaro, onde causaron importantes danos. O importe das contías subtraídas é moi baixo, polo que sospeitan que máis que un roubo, a intención dos autores era atentar contra as instalacións nun claro exemplo de vandalismo. Se tramitou a denuncia correspondente ante a Garda Civil para que intenten indagar quen é o autor deses feitos. As cuantías sustraídas son cuantías mínimas, por eso digo que é maior o desperfecto que o que é a entidade económica, porque estamos a falar de 75 euros ou 50 euros no caso das instalacións da cantina. Ademais dos gastos que suporá a reparación dos danos asumidos pola Administración, dende o Concello lamentan os prexuizos que supoñen para os usuarios das instalacións, posto que ven alterado o seu normal funcionamento. Ese tipo de comportamentos que en moitas ocasións pois non conleva nada máis que unha serie de destrozos e de danos tanto aos bens municipais como tamén unha afección aos servicios que se lle prestan aos veciños, porque tales actos vandálicos e eses roubos que se produciron pois acaba conlevando un retraso na utilización desas instalacións